Estamos tanto con Ana como con Marián, dúas mestras do Colexio Padín Truiteiro, que hoxe trouxemos aos rapaces a outro tipo de colexios, casi un obradoiro de cociña. Que tal? Moi ben organizado, creo que lle gustou moito aos rapaces. En Riba coincidiu moi ben porque estamos traballando o tema da alimentación e eu creo que van contentísimos. Tema de alimentación que a veces tanto preocupa nas persoas maiores, pero tamén nos cativos. Claro, porque nas casas, por exemplo, o mellor non son moi conscientes a veces de como temos que alimentar os nenos, entonces, claro, os mestres estamos un pouco facendo aí esa labor un pouco para asesorar, entonces entre todos, e aquí como é un xogo, non se dan conta e, por exemplo, se comeron cantidad de froita e que ao mellor na casa non comerían e danse conta que poden facelo divertido e comer. Eu creo que gustoulle moitísimo e que vale moitísimo, aparte do traballo que fagamos no cole, para as casas e todo. Está a actividade moi ben feita para mí. Vos, que tratades con nenos todos os días, o índice de obesidade parece que medra. Non sei como vedes vos que estades todos os días con nenos. Sí que medra, notase nos nenos. Antes non había nenos con tanto sobrepeso. Non o mellor obesidade moi grave, pero con sobrepeso. Pero eu creo que se debe sobre todo. A alimentación pode que sí, pero sobre todo ás actividades que realizan os nenos. Porque os nenos agora fan moita menos actividade que antes. Pero mesmo no colexio notase. Non xogan tanto no patio, non corren, supoño que na casa tamén, sobre todo non salen tanto á calle, dedican máis aos videoxogos, aos teléfonos. Unha vida máis sedentaria, se ainda por rima añadimos unha mala alimentación. Claro, eso todo é unha bomba explosiva totalmente, porque claro, están na casa e se, por exemplo, o tempo non te axuda tamén, se chove moito, fai moito frío, xa se meten xa na casa, despois é máis fácil a maquinita, o ordenador e tal, que facer outra cousa. Entón, de feito, cando están no patio non saben a que xogar. Non saben, os nenos máis ben o balón, e se non hai balón, pois xa non saben a que xogar, e as nenas son as que un pouco máis móvense foi outra actividade. Entón, na casa que se dedican é sedentario, moi sedentario. Entre eso, a alimentación, xúntase todo, entón temos nenos obesos e con problemas xa de colesterol, xa estamos de colesterol, que iso antes non había de ninguna maneira. E agora xa un neno que pode ser, mírelo, fraquiño, pero xa ten colesterol, porque a alimentación é a actividade, moi pouca actividade. Entón, entre isto, no cole, entre todos, podemos facer o mellor que os nenos teñan unha vida máis saudable. Ademais, é divertido, danse conta de que é divertido todo o que están acostumbrados a tomar iso, que son comidas máis rápidas, porque estamos nunha inercia de correr, a comida rápida. Hai que marchar, a esta hora hai que ir a este sitio, entonces, claro, eles métense nesa dinámica e o que fan comer, é que un exemplo do que fan, farano sempre, porque é o que ven. Entonces, claro, non se dan conta que comendo fruta, que comendo todo isto, que van estar moito mellor e máis gustalle, porque están encantados co que comeron hoxe aquí, encantados. Falábamos antes, tanto cos cociñeiros como cos directores, que había nenos que decían: ostras, piña, eu nunca comín a piña na casa. Sí, porque hai moitos alimentos que non proban, pero aquí por inercia, porque están no medio dos outros, atrévense a probala. E o mellor na casa, os seus pais, aínda que intenten, din que non, e, bueno, ao final non o toman. Que máis nos sorprendeu do día de hoxe dos rapaces? Que sorprendeu esos? Pois non sei, máis ben o que, non sei, a alimentación como algo básico que non se dan conta da importancia que ten. O sea, eles non se dan conta, pero despois aquí falando todo, se os faz recapacitar, eles sí que dicen, pois é verdad. Entendes? É verdad. E alimentos mellor que non había, como dice a miña compañera, non habían visto, ou, por exemplo, é que eu non tomo iso, pero por qué? Non, nunca probei, que non me gusta. Pero por qué? Probaron, non gustoulle a piña, por exemplo, nunca mirara en conserva, que nunca mirara así, só en conserva. Esa non me gustou yo, pero esta probou, non? Entendes? Son cousas de probar, nada máis, de facerlle, decir, bueno, pero proba isto, a ver que tal, e despois gustalle, o sea, para mí foi unha actividade preciosa, que podían pasar moitos nenos por aquí, porque, de verdade, desde o máis pequeniños aos máis grandes, porque saíron encantados e aprenden moito, a min gustoume moito. E habría que poñer unha asignatura nos colexios que fose, non sei, si alimentación saudable, si como extraescolar algo tipo de cociña, como veríades? Seguro que como actividade extraescolar seguro que lle gustaba aos nenos, e seguro que habría moitos que se apuntarían, eu creo que sí. A alimentación trátase, en todo o currículum de primaria trátase da alimentación, pero claro, unha cousa é experimentalo, facelo divertido, e outra cousa estar na clase, comentámolo, pero non probamos.
de vez en cando fais algunha cousiña, algunha actividade, unha macedonia, cousas así fáciles que se poidan facer, pero claro, é completamente distinto. E aquí en grupo tamén é moi importante porque proba un do lado e ti tamén probas. E na casa, o mellor, por máis que porfíes, non cho quero probar. Non é que non o viran, é que simplemente non o proban. É importante. Bueno, pois esperamos que o día de hoxe que pagar a pena que viñeran os rapaces aquí, que cheguen a casa e que lle digan aos pais vou a comprar con vos ao súper e hai unhas froitas riquísimas. E bueno, a partir de hoxe que coman de todo, que coman de todo, pero bueno. E algúns, por exemplo, como que está ahora facendo algúns programas destos que hai como Masterchef e tales, que están emocionados con iso. Entonces, mira, pois unha maneira de atraelos, en vez de tanto, por exemplo, que non quero dicir que non son o fútbol, pois mira, pois que atraian iso, porque lle gusta, porque practican, é un xogo, encántalle manipular e ti comelo non é o mesmo que compralo e tal, o que che fagan daquela maneira. Entonces, con estas actividades e con este tipo de concursos que están moi ben, eso é máis no colo que podamos, facemos algo, como dice a compañeira, pero imposible, non podemos abarcar todo, temos que dar moita cousa, e claro, un menú que no cole non podemos, non temos cociña, algo facemos, pero entre todos, pois mira, ojalá podamos facer algo que os nenos vayan moi contentos e podamos facer que eles consigan introducir a cociña como algo propio de unha actividade que se pode facer todos os días e dunha forma sana, ojalá. Pois esperemos que sí, a verdade é que os rapaces pasaron ben, nós tamén o pasamos ben vendo como o traballo que facían. E bueno, pois nada, noraboa tamén as mestras sobre todo polo que facedes polos rapaces. Pois moitísimas gracias. O noso traballo, facemos o noso traballo. Gracias.